A Asociación de Empresarios de Ribeira, en colaboración co Concello e a Xunta de Galicia, volve a premiar a fidelidade dos seus clientes cunha atractiva campaña comercial de Nadal, que se desenvolverá dende hoxe ata o vindeiro 6 de xaneiro. Na campaña participarán un cento de establecementos, sumando comercio e hostalería. Sorteránse uns 5.000 euros distribuídos nun total de 51 premios en vales de compra, dende os 10 aos 300 euros. Unha campaña que ano tras ano está sendo unha campaña moi favorecedora para o sector comercial, no cual, a día de hoxe temos a casi 100 anotados para a participación. Entonces, pois desde a asociación estamos encantados e agradecemos tanto ao Concello, á Xunta de Galicia, a implicación que teñen con nós para poder desarrollar esta campaña, non? Ao final, unha campaña no que o ano pasado superamos as 125.000 tickets, no que, este ano, pois, a ver se podemos lograr igual os mismos. Como xa pasara en campañas anteriores, a patronal ribeirense porá a disposición tamén dos seus clientes un total de 5.000 tickets de aparcamento nos parkings do Centenario do Rueiro, co fin de incentivar así as compras no municipio. Desde a asociación tamén vamos a poñer a disposición de todos os participantes desta campaña 5.000 tickets de parking, no cual queremos que con ese sentido que o que volvemos sempre, apostamos polo parking de Ribeira, tanto polo Centenario como da Plaza de España, esos tickets que son de media hora, pois no que veña a realizar as compras a Ribeira, saben que van a ter eses tickets para poder bonificar no parking, co que claro, nós desde a asociación creemos que sea un aliciente para poder querer compartir aquí as compras de Navidad, non? Dende o Concello que colabora coa campaña, animan a veciñanza a mercar en Ribeira este Nadal. Dende o Concello sempre imos estar a carón do noso tecido comercial da localidade, incidir en que se compre na localidade e axudar aos propios veciños e veciñas de Ribeira. Estamos levando para a casa produtos de moita calidade, porque Ribeira ten un bo comercio, ademais de moito e de calidade. Pois estaríamos axudando a toda esa veciñanza que abre todos os días o seu negocio, estaríamos consumindo na propia localidade e tamén produtos da propia terra e, por tanto, reducindo a pegada ecolóxica. A dinámica da campaña será semellante á de anos anteriores e os establecementos participantes entregarán aos seus clientes unha rifa por cada 10 euros de gasto, para participar así posteriormente no sorteo de premios que se realizará na sede da entidade ante notario o día 8 de xaneiro.